Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Xosé Carlos Ulloa García é un dises escritores que xamais nos defrauda cos seus traballos. É unha honra para min compartir espazo con un mestre da palabra coma el no grupo cultural Nós, a xente do redor. Nesta madrugada vou poñer voz ao seu poema Galiza sen festa, que Xosé Carlos regálanos no número 15 da nosa revista. Grazas, Xosé Carlos. Galicia sen festa. Carrilleiras nos valados, lareiras de cinza vella, artesas desfeitas, tellados sen tellas, hórreos sen portas, palleiras sen erva, cortes sin gando, fornos sen leña, goteiras nos cuartos, vigas sen cangos, carros sen rodas, arados sen rellas, casas sen xente, avós sen netos, pais sen fillos, Galicia sen festa. Xugos que xunquen a nada, cabezallas esperando as chabelas, piogas podres que atan a corvos, carros que agardan carreiros vellos, fouciños que necesitan mans, peneiras que necesitan ritmo, candís que necesitan gas, lembranzas que necesitan cariño, netos que necesitan avós, fillos que necesitan pais, irmáns que necesitan irmáns, guerras que necesitan paz. Gracias, Xosé Carlos.